seguindo a folla de ruta marcada polo equipo técnico e pola mesa agrogandeira do GDR, o pasado día 27 iniciáronse na estrada as visitas polos concellos que conforman o grupo. A intención das visitas é avaliar as infraestructuras de comercialización existentes en cada municipio. Para iso, previamente, foi enviado un cuestionario que afondaba nas cuestións relativas ao estado das prazas e mercados e tamén no funcionamento das feiras municipais. Como xa se mencionou, a primeira entrevista foi co concelleiro de Feiras e Mercados do Concello da Estrada, que repasou co xerente a situación da Praza Abastos Municipal. Hoxe foi a reunión coa alcaldesa de Pontecesures, que amosou o seu interese pola inclusión do proxecto nas feiras do Concello, mentres que mañá o xerente visitará Cuntis ás 10 da mañá para tratar estas cuestións. As demais reunións previstas son para o día 5 en Moraña, o 6 en Cerdedo e 8 en Caldas de Reis. Os demais concellos están pendentes de confirmación. Paralelamente, o GDR segue avanzando na creación de grupos de consumidores, deseñando a estrategia a implementar para a creación dos grupos de usuarios interesados no consumo responsable, xa que son moitos os interesados en adquirir estes produtos, tal como amosan as chamadas ao propio grupo. Por outra banda, tamén está prevista a participación do GDR na Feira de Portas o vindeiro 6 de decembro, no que os produtores anotados poderán vender e expor os seus produtos. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Por eso, en Ramos e Mariño queremos ofrecerche a posibilidade de que poidas disfrutar agora e pagar a túa comodidade. En Ramos e Mariño temos as mellores marcas, os mellores prezos e ademais servizo técnico propio. Ramos e Mariño, Milar na Estrada.